Xesús Couceiro, gracias por invitarnos a estar aquí en esta emblemática librería, que cumple 50 anos, sí, 50. O vindeiro 9 de marzo. Xa falaremos despois, ao final, de todos os actos que tedes previsto levar a cabo para celebrar este aniversario tan importante, porque 50 anos dá pa moito, medio século de vida, sobre todo si vemos a túa trayectoria. Fundador e xerente desta librería, ademais de editor, incluso fundador dunha discográfica galega, que Edigal, que hoxe creo que é Clave Records, que xa non tes nada que ver con ela, no, pero que tamén fuches productor. Despois de todo estos 50 anos, non, nos que esta librería foi emblemática en Compostela, tenda de libros, espazo cultural, referente de textos en galego, publicacións antiguas, sin esquecer tamén a tasación de bibliotecas, non, de bibliotecas, sí, privadas, que tamén seguro que hai algún volumen importante para ver aquí. Seguro que sí. Cale o balance, porque medio século dá pa moito, cale o balance de todos estes anos? Bueno, é moi difícil resumilo así rapidamente, pero para min o balance é a evolución que houbo na librería, no mundo do libro en xeral, e nesta librería en particular, porque se foi transformando a través dos anos. Empezáramos na Rúa de San Pedro con prácticamente material escolar e papelería. Iso foi polo ano 69, e despois pasamos á República do Salvador, e xa con outro tipo de librería, xa máis especializada. Deixamos os libros escolares, deixamos a papelería, especializámonos en libro galego e literatura en xeral. O que nunca tuvemos na librería foron textos universitarios. Pero sí que tiñades unha librería de posteriormente con libros de medicina. De medicina, non? Sí, iso foi unha cousa moi rápida, porque non chegamos a mantela durante 2 anos, porque era unha cousa completamente diferente. O mundo do libro de medicina era completamente diferente a calquer outro tipo de libro xeral na librería. E nos, antes dos 2 anos, démonos conta que ese non era o mundo no que necesitábamos disfrutar día a día. Era máis ben unha cousa comercial directa, e iso durou moi pouco tempo. É moi restringido. Entón, o balance foi moi positivo, non? Nestes 50 anos a librería evolucionou. Eu penso que foi evolucionando sempre, entre outras cousas, porque caprichosamente fomos renunciando incluso ás cousas que daban máis diñeiro pero menos satisfacción. E así foi, de eliminar os textos escolares, a eliminar papelería, e logo despois ir nos centrando no libro galego. E logo despois tamén conseguimos unha sección de libro portugués, porque daquela aquí foi cando empezou o galego-portugués na universidade, e había demanda do libro portugués, e conseguimos unha sección bastante aceptable, con moito sacrificio, porque agora é fácil a comunicación comercial con Portugal, pero en aquel entonces a comunicación comercial con Portugal era prácticamente imposible. Solicitabas libros a Portugal, en primeiro lugar había que pagarlos por adelantado e en dólares, e en segundo lugar esos libros nunca, en ningún caso, os chegabas a ter antes de 3 ou 4 meses. E cando chegaba o libro xa non había necesidade del. E aí, pois, fomolo sorteando como poidemos, viaxando a Portugal, traendo libros no coche,
parándote na fronteira, a veces sacabanchos, deixabanchos quedar ali, bueno, cousas moi desagradables. Eu teño hasta regresado de Portugal por Ayamonte, porque en canto me conocían nunha fronteira, pois... Tinha que pasar allá por outro lado. E non é que o libro pagara aranceles, que o libro non pagaba aranceles, pero caprichosamente tiñan talí 2, 3, 4 horas o que lles daba a gana. Claro, sería por a ver se desistía, a ver se desistías, porque o libro parece ser que estaba considerado máis ou menos como terrorismo. Claro, tiñan medo ao que estaba no libro. Tiñan medo á comunicación. De iso te quería hablar, se hai nostalgia daquela época, porque como xa dixeches, todo comenzou na Rúa de San Pedro con unha librería, papelería, digamos. Despois pasámonos a... De 23 metros cuadrados. De 23 metros cuadrados, despois pasamos a... A República do Salvador. E creo que cando estaba na Rúa de San Pedro, fixo como un desconto de libros a aquelas familias numerosas ou con poucos recursos, libros de texto, para que poideran. E creo que eso supuso unha inspeccións, multas, un seguimento, non sei se era de Facenda ou de que ministerio, non? Cando empezou a vender os libros en galego, continuou a censura, algunhas acción máis, non? Nun tempo no que os lectores neste idioma eran poucos, e hasta vería algún exemplar clandestino. Dos que traía de Portugal. Hai nostalgia daquela época? Sí, porque había outra ilusión, non só na sociedade, sino na propia librería, non só na nosa librería, as librerías novas que apareceran xa despois en Santiago, tiñan outra ilusión e tiñan outra oferta da que non estaba a ciudad ainda acostumbrada. E iso dábache moita ilusión para conseguir aquel libro, a ver quen era o primeiro que conseguía aquel libro. Isto foi o que... Eu creo que parte disso foi o que mantuvo a ilusión para ir evolucionando. Aqueles tempos eran mellor para o libro en galego? Aqueles tempos eran mellores para o libro en galego, eu diría, para o libro en xeral. Pero sobre todo para o libro galego, porque o libro galego comprábase pois como militancia. O libro galego editábanse 2 ou 3 mil exemplares de cada edición e vendíanse, e incluso leíanse. E agora pois nin se venden nin se leen a maior parte deles. Couceiro, a librería Couceiro é un punto de referencia cultural. Por aquí, tanto nesta sede como na anterior, pasaron persoeiros de letras e de ciencias. Facíanse e fanse presentacións, coloquios, conferencias. É un punto de encontro, no que tamén ten moita importancia o vendado. Había unha necesidade en aquel momento e era de ter unha bibliografía onde os interesados poideran consultar para saber o que se publicaba en Galicia e incluso en galego. Isto non o tiña nin a administración nin as editoriais. As editoriais cada unha tiña o seu catálogo, pero nada máis. E entón nos chegamos á conclusión de que era moi importante ter unha bibliografía dese tipo. E foi cando empezamos a publicar o vendado no ano 79. O vendado levaba a referencia de todo canto libro se publicaba en galego e de todo canto libro se publicaba en Galicia, aínda que non fora en galego. E despois levaba unha pequena entrevista sempre con un personaxe destacado das letras. E isto publicábase cada 3 meses e facíase chegar a todos os centros de ensino de Galicia e facíase chegar a todas as bibliotecas de que íbamos tendo referencia. 5.000 exemplares publicábanse cada 3 meses e repartíanse gratuitamente en todos esos sitios. E iso chegou a ter, eu creo que bastante aceptación, porque incluso recibíamos moitas cartas de felicitación de persoas que estaban fora, pois fora e incluso fora de España, e felicitacións por ese material que recibían, que lles era moi útil para eles.
E que persoeiros pasaron por Couceiro? Aquilo converteuse, a República do Salvador convertirase en algo parecido a unha tertulia de boticas, onde viñan os sábados, sobre todo, todos esos persoeiros que traballaban durante a semana, pois normalmente o sábado sempre pasaban por ali pois 4 ou 5 ou 6 ou que fora de todas esas persoas. Podríamos destacar pois de Carballo Calero, Ramón Piñeiro, Ramón Martínez López, Fraguas, etc. Todos os da época, incluso moitas persoas de fora de Galicia, como foi Otelo Saraiva de Carballo, como foi Mario Suárez, xente importante desde Ibarreche, a todos os da época, pues, pasaban por ali porque era un punto de referencia. Vamos a ver, podemos decir que esta librería evolucionou, ¿no? Ampliou metros, contidos, actividades. Atrévome a decir que a evolución deste establecemento vai parella á evolución da cidade de Santiago. Probablemente sí, porque a cidade evolucionou a partir dos anos 70. Hasta os anos 70 prácticamente estuvo parada, pois, séculos. E a partir de aí houve unha evolución grande. Iso porque non foi só a librería o que evolucionou, foi todas as cousas en xeral. Pois había máis estudiantes, había máis ilusión, porque se esperaba un futuro mellor e había moita máis ilusión, e foi evolucionando a librería, eu creo que tamén co resto da ciudad. Na actualidade, a librería Couceiro é un monumento máis da cidade. Unha parada, unha parada de visitantes, de turistas, non só para mercar un libro, non? Sino para contemplala, curiosear. Equivócome, como se leva ben esta imaxe de a parte de librería de ser pues, monumento? Hai que decir que de visita obligada. O primeiro ano tuvo moitas visitas de xente da fora, que non era tanto pola librería, sino como pola estrutura da librería, porque era unha cousa distinta ao que estábamos acostumbrados. Incluso, supoño que foi por parte do arquitecto que dirixiu as instalacións, que foi Iago Seara, que viñeron a visitar a librería alumnos da Escola de Arquitectura de Barcelona, de Madrid, de Sevilla e de Coruña, por suposto, e durante o primeiro ano pois isto estaba cheo de xente que non viña precisamente a comprar libros, sino que viña a ver a estrutura da librería. E continúa, porque os turistas, sí, sobre bueno, todo no verán, continúa. Agora estamos con unha labor que creo que é importante, e é poñéndonos de acordo cos centros de ensino e que os alumnos veñan cos seus profesores a visitar a librería os cinco andares distintos que ten, cada un dedicado a unha cousa diferente, pero sobre todo veñen os rapaces, e o que lles interesa é a sección dedicada a libro infantil, pero logo despois aquí hai tamén un taller de encuadernación e restauración, e o que se lles dá é unha pequena charla aos rapaces indicándolles a evolución do libro desde os seus principios, de como se facía o libro antes e como se fai agora, como se encuadernaba antes e como se encuaderna agora. E creo que é unha cousa importante desde o punto de vista de que moitos dos rapaces despois incluso piden nas súas casas para vir á librería. Porque eu creo que hai un fallo bastante grande na nosa sociedade, sobre todo cos máis novos, e é que non entran na librería como entran en calquer outro establecemento.
Incluso os rapaces non se acostumbran a vir á librería, senón que veñen os pais ou que sea a comprar o libro para darlle aos rapaces. E desde o meu punto de vista é moi importante que o rapaz teña o contacto desde o principio co libro e que elixa el o libro que lle interesa e non que lle compren os demais para el e que ten que ler aquilo que lle compraron. Eu creo que iso é moi prejudicial. Como ve o futuro da librería? Pois eu creo que a partir de agora vai ser unha cousa moi parecida como foi 50 anos para atrás. Eu sempre tive a teoría de que a librería tiña que ser especializada. Cando apareceu estas outras formas de lectura, pois, a través de internet, libro electrónico, etcétera, eu dixen sempre que iso non iba a ser, porque había moita xente que opinaba que iso iba a prexudicar moito o libro. Eu opinei que non iba a prexudicar o libro, o que iba era cambiar un pouco as formas e incluso o tipo de libro, porque o libro electrónico en literatura eu creo que non é cómodo. Para o que é cómodo o libro electrónico, ou mellor, ou por internet, é pois para consultar un dato determinado que antes viña nas enciclopedias, nos dicionarios, e agora pois, é máis práctico eso, entre outras cousas, porque non ocupa espacio o libro nas casas, nin nos despachos, e entón recurren bastante a eso. Pero para a literatura, en xeral, eu penso que o futuro está asegurado por outros 2000 anos, polo menos, porque o placer de ter un libro na man para ler non se pode encontrar nunha pantalla. A librería vai perdurar a través dos séculos. O que sí é que vai ter que ir evolucionando, porque hoxe unha librería non pode pretender todo como tiñamos pois, aí 50 anos. Unha librería prácticamente podía ter todo o que se publicaba en España, porque podía ter capacidade, unha librería un pouco grande e tiña capacidade para iso. Hoxe iso sería impensable. Entonces, que ocorre para o futuro da librería? Que eu, hai moitos anos que viña dicindo eso, que o futuro da librería estaba na especialización. E, de feito, están aparecendo moitas librerías pequenas, totalmente especializadas nunha materia, e eu creo que iso vai ser o futuro da librería. Ahora vamos a preguntarlle xa da relación que ten a librería ca cidade. Antes vimos que era unha evolución, a librería evolucionou tamén cos cambios que experimentou Compostela. Como ve Santiago? De como se ve Santiago desde aquí, desde a Praza de Cervantes, desde unha festra deste edificio? Bueno, pois vese un pouco diferente como se vía desde a República do Salvador. Entre outras cousas, porque o tipo de público deste enclave é bastante diferente ao tipo de público que había na República do Salvador. Isto está no final do Camiño de Santiago e entonces iso quere dicir que moitos dos clientes son turistas. Un turista non pide o mesmo libro que pide normalmente unha persoa da ciudad. E aí foi onde tivemos que ter un certo cambio no contido da librería, ou sea, na oferta. A cidade, desde o meu punto de vista, evolucionou como todas as outras cidades. Esta con un pouquinho máis de retraso, pero foi evolucionando. E o que vai a vir? Difícil de prever, porque vai depender un pouco da situación económica pola que nos vayan levando. Tanto a librería como a cidade? Refiero a cidade en xeral. A cidade en xeral. E que cambiaría de Santiago? Que lle falta a esta cidade? Que cambiaríamos e que pondríamos? Bueno, eu teria que empezar dicindo que o primeiro que había que cambiar era un pouco a sociedade, non a cidade, a sociedade. Pero depende, porque isto somos dúas cidades diferentes. Unha cidade é a parte nova e outra cidade é a parte antiga de Santiago.
E a parte antiga de Santiago, pois, eu creo que está perdendo un pouco a esencia, pois, por dedicar tanto comercio ao turismo. Entón está perdendo un pouco a esencia do comercio do que era a cidade antiga. Pero o que non podo eu é opinar sobre o que hai que facer ou o que se pode facer para cambiar iso. É difícil. Eu creo que é difícil. Supoño que se sinte orgulloso de que o futuro desta empresa que vostede fundou siga nas mans de Couceiro. Cando digo Couceiro, refírome a xeracións que, sí, veñen detrás, que continúe na familia. Eso debe ser un motivo de orgullo, non? Bueno, para min sí, e de feito foi polo que máis me preocupei desde aí xa bastantes anos para aquí, porque eu creo que isto é importante non só para a librería, para calquer tipo de comercio. Entre outras cousas, hai un capital intangible en que cando un negocio pecha, pérdese todo o capital, ese capital intangible. E eu creo que, ademais, é bonito, e de feito debe ser importante, porque todas as empresas que conocemos, que teñen 50 anos, pois iso publicítano moito. Se teñen 100, moito máis, e se chegan a 500 anos, prácticamente parece que xa viven solo deso. Pero, bueno, eu creo que iso incluso lle dá prestixo a unha ciudad. Aquí, por exemplo, moi cerca de nós, no Porto, hai unha librería que se chama Lelo Irmão, que incluso está cobrando entrada. É unha librería tradicional, que ten ali todos os retratos do seu fundador e de todos os que foron sucedendo, pero sempre na mesma familia, e hoxe pois, están cobrando entrada para ver a librería, e logo despois, se compras algo, descontancho na caixa. Pero bueno, é unha cousa importante, hai moita xente que vai ao Porto solo por ver esa librería. Bueno, xa dixemos que tamén hai moita xente que ven a Santiago e pasa pola librería. Bueno, por Couceiro. Pois sí, non podíamos vivir solo coa xente da ciudad. Non cobran entrada. Non cobran entrada, todo o contrario, pero agradecen moito a visita. Agradeces a visita. E nos tamén agradecemos, sí, haber estado aquí nesta librería da que tamén nos sentimos parte. Debe ser porque Correo Televisión e o Correo Gallego sempre ten a Couceiro como un amigo, non? Porque sempre estivo aí apoiando o periódico, apoiando a tal, desde el Correo Gallego tamén apoiamos a Couceiro para que estes 50 anos estén en valor, pero tamén para outros 50 anos máis. Pois nos agradecemos yo moito tamén ao Correo, porque entre outras cousas conservamos os exemplares da inauguración da Rúa de San Pedro, que prácticamente creo que solo en prensa escrita están no Correo Galego, e tamén de cando fixéramos aquela promoción de un 20% de desconto pos alumnos de familias necesitadas, e iso solo había publicado o Correo Galego. Vale, pois Xesús Couceiro, moitas grazas, por eso, 50 anos máis, e os que veñan, con saúde e todos xuntos. Gracias.